Ben, bo día a todas e a todos. Iniciamos o pleno extraordinario e urxente. Votamos a urxencia do pleno, sí. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Ben, pois unha vez ratificada a urxencia, o punto número 2, expediente de crédito extraordinario para cumprimento da sentencia ditada o 13/11/2023, pois, o Xuzgado Contencioso Administrativo número 2 da Coruña, recurso interposto por Land Company 2020 SL por incumprimento da Administración obriga recollida no convenio urbanístico suscrito entre Concello e Curto Promotores Inmobiliarios Sociedade Anónima o 18/11/2003. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Gracias, señor alcalde. Bos días. A proposta que sometemos hoxe á votación plenaria non é nada novo para vostedes, pois xa a trouxemos a pleno en xullo, en setembro de 2025, e vostedes rechazaron as dúas veces, votando en contra, a pesar das nosas advertencias e as sabendas de que os seus feitos poderían ser constitutivos de delito. Tuvo que ser o xulgado o que declarase a nulidade dun acordo polo pleno municipal como consecuencia dos seus votos, por ser dito acordo, di o xulgado, non o digo eu, contrario ao cumprimento da sentencia e con finalidade de eludir o seu cumprimento. E agora, o xulgado requírenos para que instemos ao pleno novamente a aprobación do procedimento para dar cumprimento á sentenza. E eso é o que estamos a facer, traer por terceira vez a pleno a proposta de aprobación inicial dun crédito extraordinario para dar cumprimento á sentencia pola que o Concello debe abonar 1.301.491,51 céntimos pola adquisición de Villa Melania a financiar íntegramente con remanente de tesourería para dar cumprimento á resolución xudicial. Esperemos que esta vez non impidan que saia adiante. Moitas gracias. Ben, algunha quenda de intervencións? Sí. Tais, de Alternativa dos Veciños. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Decir que para a Alternativa dos Veciños, e así o puxo de manifesto nas dúas ocasións que esta proposta veu a pleno, é indiscutible que efectivamente as sentencias teñen que ser cumplidas. Tanto é así que a Alternativa neste caso manifestou a súa abstención nas dúas ocasións anteriores, tendo en conta que o único que necesitamos para que esta proposta prospere é unha maioría simple, efectivamente. Aínda así, neste caso estamos dispostos a dar o noso voto a favor e non obstaculizar, perdón, o cumprimento desta proposta. Se ben é certo que tamén somos coñecedores, porque así se nos puxo de traslado, que o Bloque Nacionalista Galego trae outra posible proposta para dar salida a este cumprimento, habida conta de que efectivamente a que aquí se nos pon sobre a mesa non ten por que ser a única. E tendo en conta tamén que hoxe temos o interventor accidental presente, pois, a Alternativa dos Veciños se lle ocurre que o debate realmente debe de radicar non tanto no cumprimento da sentencia, que parece que nese aspecto todos podemos estar de acordo, senón como se ten que levar a cabo ese cumprimento. Entón, para nós é importante que o interventor accidental, se todos o temos a ben, poida pronunciarse acerca de cal é a vía máis acertada e a partir de aí que podamos, evidentemente, votar a mellor das propostas. Nós xa poñemos de manifesto que sea cal sea a vía que se adopte, o noso voto vai a ser a favor. Nada máis. Moitas grazas. Señor Souciño, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señor alcalde. Ben, vamos sentar unhas premisas antes de falar de outra cousa. O primeiro, señora Marta Iglesias, decirlle que en ese mundo alternativo, en ese mundo paralelo que vostedes trazan, din que este pago é pola adquisición de Vila Melania. Vila Melania non estuvo nunca á venda en unha inmobiliaria, nin o goberno municipal abriu un expediente para acudir a esa venda que habría ben por un particular ou por unha inmobiliaria para adquirilo. É dicir, por iso falamos de un mundo alternativo, de un mundo paralelo ao seu. Aquí o que hai é unha sentencia porque había un convenio que se incumpliu. Un convenio que decía que si nos entregaban os terreos de Vila Melania, se lle compensaría unha vez aprobado o Plan Xeral de Ordenación Urbana de Culleredo, Que está aprobado inicialmente, o primeiro dos tres trámites que ten que pasar, desde 2013, e que 12 anos despois, o seu goberno, no que vostede desde aquelas datas, bueno, desde o 2016, 17, se non recordo mal, é a concelleira de Urbanismo e debería dar unha explicación de por qué nunca se fixo ningunha tramitación para impulsar o PXOM que dera o cumprimento normal a este convenio. Por tanto, demándanos porque vostedes non están dando o cumprimento a contraparte que se establecía no convenio, que era un terreno edificable que compensara a entrega dos terreos de Vila Melania. É importante poñer en contexto esta cuestión, posto que eso de falar de adquisición, insisto, é un mundo paralelo que existe na súa mente, seguramente na do goberno municipal, ou que pretenden que exista na nosa, pero desde logo non lle vamos a aceptar. Eso é a primeira premisa. Segunda premisa é que desde o BNG, en todas as ocasións que se falou desta cuestión, falamos de que existe unha vía alternativa, é a que lle pedimos que iniciaran. Pedímosllo en todas as ocasións que se falou desto. É dicir, sometan á aprobación un orzamento que incluya unha partida para pagar esta débeda. Ou, se me permiten, a palabra máis acaída, este pufo o seu, non? Vostedes teñen o orzamento prorrogado desde 2023. Non presentaron orzamento en plazo para o 2024. Tampouco presentaron fora de plazo ao largo de todo o exercicio 2024. Tampouco cando chega a sentenza que di que hai que pagar 1.300.000 euros, inician a redacción dun orzamento nin para o 2024, que era o exercicio no que chega a sentencia, nin para o 2025, porque xa estaba moi próximo. E chega 2025 e tampouco, tendo todo o 2025 para presentar un orzamento, aínda que fora fora de prazo, para o exercicio 2025, tampouco o propoñen nunca. Isto é moi importante dicilo, porque isto vanlle contando por aí a xente que non podemos ter orzamento porque o Bloque oponse. E eso tamén forma parte da realidade paralela na que viven vostedes, ou na que pretenden facer vostedes vivir a xente. Cando nunca se presentou un orzamento. Isto tamén é unha premisa importante antes de poñernos a debatir sobre o obxecto de hoxe, porque contextualiza de que estamos falando. Pero é que, finalizando 2025, estamos xa en decembro de 2025, xa deberían ter vostedes presentado un orzamento para 2026. Eso tamén é unha obriga legal, hai que recordalo, porque non só é unha obriga legal pagar os pufos, que por suposto, tamén é unha obriga legal presentar os orzamentos en prazo. E vostedes levan incumprindo esa obriga legal 3 anos. Ben, en ese contexto, empezarei por decir, por un comentario que saliu hai un momento aquí, que a vía máis acertada decidirémola na corporación, cos informes que procedan, a ver si se queren facer in voce ou non polos técnicos, pero a vía máis acertada escollerémola entre os membros da corporación. E unha vez dito eso, decimos que o BNG, que, insisto, presentou sempre como alternativa que se aprobaran uns orzamentos, hoxe, por si non quedou claro abondo nas outras ocasións que se fixo, tramitámolo formalmente, como unha alternativa para someter a voto, que incluye o que acabamos de decir, que se redacte de urxencia un orzamento que incluya esa partida. Vamos ler o texto completo, porque se trata de un voto particular como alternativa ao ditame da Comisión de Presidencia do 1 de decembro, onte, de 2025. Os e as integrantes da corporación local temos a obriga de facer cumprir a lei. E, por tanto, todos e todas temos clara a obriga de pago da cantidade a que obriga a sentenza. Isto é importante, fixar esta frase, vale? Porque ás veces Nos debates vaise un polas ramas, pois isto é moi importante, esta frase. Por eso se sitúa de primeira. Todos temos a obriga, o coñecemento desa obriga legal. Por lo menos no BNG tamén temos moi clara a outra, non? Que falábamos hai un momento. A cuestión é que o goberno municipal insiste en unha soa alternativa cando existen outras. Así se lle indicou nos debates de anteriores propostas da única vía que propuso, de forma que desde aquel momento contaba coa proposta feita desde o noso grupo para a presentación de orzamentos que incluísen unha partida suficiente específica para abordar o pago. E esa a vía que desde o noso grupo fixemos saber nos debates plenarios como xustificación do noso voto, que foi en contra da súa proposta. Aínda que o grupo de goberno insistise en presentar unha única vía xa desbotada anteriormente. É importante tamén señalar que vostedes insistiron nunha vía que xa fora descartada polo pleno municipal e nunca propuseron unha alternativa. Porén, lembremos o que establece a lei tal como nos lembran os informes técnicos municipais para este trámite. Punto 3. El cumplimiento de las resoluciones judiciales que determinen obligaciones a cargo de las entidades locales o de sus organismos autónomos corresponderá exclusivamente a aquellas sin perjuicio de las facultades de suspensión o inejecución de las sentencias previstas en las leyes. Punto 4. La autoridad administrativa encargada de la ejecución acordará el pago en la forma y con los límites del respectivo presupuesto. Si para el pago fuese necesario un crédito extraordinario o un suplemento de crédito, deberá solicitarse del Pleno uno u otro dentro dos 3 meses siguientes al día de la notificación de la resolución judicial. Ben. Neste caso temos unha situación na que se obriga a dar cumprimento a unha sentencia xudicial mediante o pago dunha cantidade de cartos na que, segundo a documentación achegada polo grupo de goberno, se indica: a dita resolución xudicial supón obriga de pagamento por parte do Concello a cal require a habilitación dun crédito extraordinario que non está recollido no orzamento do exercicio 2024. Ao non existir no mesmo partida equivalente nin crédito disponible. Isto foi da primeira das veces que vostedes trouxeron a proposta. Por iso insistín e remarquei o exercicio 2024. Certo que en aquel momento non existía crédito disponible, pero vostedes tampouco quixeron facer un orzamento no que o houbera. Sigo. Houbo outras citas nos documentos que din que no día da data non está aprobado o orzamento xeral do Concello de Culleredo para o ano 2025, polo que, de acordo co disposto no artigo 115.5 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora de bases de réxime local, queda automáticamente prorrogada a vixencia do anterior. Cando vostedes deciden prorrogar un orzamento que non está recollendo todas as obrigas que ten o Concello, vostedes están incurrindo nunha ilegalidade, pero reitéranse cando ao largo de 2025 non presentan orzamento. Sigo coa lectura do voto particular, porque falábamos da formalidade na que facemos hoxe esta proposta. En este punto hai que lembrar que o orzamento de 2024 era un orzamento prorrogado de 2023 e que, téndose feita a afirmación anterior no mes de xullo, ben se puido iniciar un trámite alternativo tal como se lles indicou no debate plenario sobre esta cuestión desde o noso grupo e penso que desde algún outro tamén. Porén, o goberno municipal nin sequera os presentou 6 meses despois, nin os de exercicio 2024, nin para 2025, e a día de hoxe non ten presentado os de 2026. A Lei de Facendas Locais e os textos que a desenvolven establecen que, artículo 18, sobre la base de los presupuestos y estados de previsión a que se refieran los apartados anteriores, el presidente de la entidad formará el presupuesto general y lo remitirá informado por la intervención y con los anexos y documentación correspondiente detallada en el artículo 12 y en el presente artículo al pleno de la corporación, ahora ven o importante, antes del día 15 de octubre para su aprobación inicial, enmienda ou devolución. Isto é o que din acerca dos orzamentos, da tramitación dos orzamentos, a Lei de Bases de perdón, a Lei de Facendas Locais. Insisto, cuestión que vostedes, precepto legal que vostedes incumpliron xa durante 3 anos. Por tanto, Cando a Consellería de Facenda e o alcalde reciben a notificación do xulgado, xa van fóra de prazo legal para elaborar un orzamento que recolla unha partida para facer fronte á débeda. Lembremos unha vez máis que cando chega o primeiro requerimento non había orzamento para 2024 e, por tanto, poderían telo presentado cunha partida para facerlle fronte. E idem na segunda entrega desa cuestión en 2025. Pero non iniciaron a redacción do orzamento nin desa primeira vez nin da segunda. E agora, desta terceira vez, tampouco inician a redacción dun orzamento 2025 que pode parecer absurdo por estar rematando o exercicio, pero que nos indica as intencións do grupo de goberno de non facelo tampouco para 2026. E nós insistimos en que se escolla a vía ordinaria de incluir no orzamento que obrigatoriamente ten que presentarse e non a extraordinaria, que é a do crédito extraordinario. Remarquemos isto que vou decir en letras de molde. O non defender esta opción que propoñemos constituiría, ao noso modo de ver, unha complicidade coa ilegalidade reiterada que leva ao grupo de goberno constantemente en non presentar orzamento municipal ano tras ano. Aínda máis, o pasado xoves 27 de novembro de 2025 aprobouse en pleno un modificativo de crédito que, botando man do remanente de tesourería, facía uso de aproximadamente 8 millóns de euros. Nin na proposta, nin en ningún dos informes se incluío ou lembrou a obriga de que procedía a incluír unha partida para dar cumprimento a esta sentencia. Malia ser coñecido xa o requerimento do xulgado, posto que así o mencionou o alcalde no desenvolvemento da sesión plenaria citada. Ao noso modo de ver, constitúe unha anomalía importante na tramitación do citado expediente de crédito extraordinario o non ter paralizado a tramitación para incluír o que agora se require polo xulgado. Agora, o 2 de decembro, o que cómpre xa non son máis créditos extraordinarios, senón que se presente un orzamento para 2026 que recolla a partida necesaria sabendo que van tarde e demandar do xulgado a suspensión da débeda ata que este novo orzamento para 2026 estea tramitado. E tamén, é a propia sentenza a que dita que non hai un único modo de abordar o compromiso de pago da obriga. Di: en el caso de que se considere que el cumplimiento pudiera producir un trastorno grave a la hacienda municipal, puede acudirse a la vía prevista en el artículo 106 de la ley del LJCA, comunicando al juzgado una exposición razonada para resolver en su caso el modo de hacer efectiva la sentencia en la forma que considere menos gravosa para las arcas municipales. Que di o artículo 106 da LJCA? Di, punto 4. Si la administración condenada al pago de cantidad estimase que el cumplimiento de la sentencia había de producirle trastorno grave a su hacienda, lo pondrá en conocimiento del juez o tribunal acompañando de una propuesta razonada para que, oídas las partes, se resuelva sobre el modo de ejecutar la sentencia en la forma que sea menos gravosa para aquella. E por iso insistimos en que a forma menos gravosa é dar cumprimento á obriga que temos como corporación local de incluír a débeda dentro da planificación orzamentaria mediante a elaboración dun orzamento municipal, como vimos expoñendo neste documento que pregamos acepten a modo de proposta razoada, como establece o artigo citado no parágrafo anterior. É por todo isto que acabamos de decir que propoñemos como acordo deste voto particular alternativo ao ditame da comisión solicitar do xulgado a suspensión da débeda ata o momento en que estea aprobado o Orzamento Municipal 2026, co compromiso de que incluirá unha partida específica para facer fronte ao pago da sentenza xudicial. E dous, requerir ao alcalde tomar todas as medidas para iniciar a tramitación urxente para presentar unha proposta de orzamento para 2026 que permita que entre en vigor o 1 de xaneiro de 2026, como é preceptivo por lei. Moitas gracias pola súa atención. Esperamos que teña un voto favorable esta proposta alternativa á súa. Moitas gracias. Gracias. Izaskun. Buenos días. Hoy este Gobierno vuelve a traer el mismo modificativo de crédito para pagar los 1,3 millones por un convenio urbanístico incumplido en 2003. Y lo traen por tercera vez, exactamente igual, sin presupuestos, Sin alternativas, sin diálogo y sin asumir ni una sola responsabilidad política. Voy a empezar recordando la verdad que ustedes intentan ocultar. La oposición nunca se negó a pagar la sentencia, nunca. Nos negamos a que el alcalde obligara a pagar la obligara a pagar a través de un crédito extraordinario, cuando había otras opciones perfectamente legales, empezando por presentar unos presupuestos después de 2 años sin hacerlo. Desde el Partido Popular pedimos que constara en el acta del pleno de septiembre, y leo textualmente lo que dijimos en ese pleno. El Partido Popular quiere que se pague la sentencia. Lo que no vamos a aceptar es que se haga de esta manera, chapucera e improvisada, por lo que proponemos alternativas responsables y dialogadas. Dejar el punto sobre la mesa, elaborar un plan consensuado con la oposición para decidir qué partidas con bajo grado de ejecución pueden destinarse a pagar la sentencia, empezando, por ejemplo, con la partida de publicidad y propaganda, informar de todos los convenios urbanísticos previos a la Ley 2/2016 y de las responsabilidades económicas que se puedan generar. Porque lo que tenía que haber hecho el alcalde desde noviembre de 2023, cuando la condena se volvió firme, era muy simple. Presupuestar el pago, planificar el impacto económico, defender al concello y proteger a los vecinos. Pero el señor Riobó no hizo nada. Desde noviembre del 2023, ustedes conocían la deuda y debieron empezar a hacer las gestiones presupuestarias necesarias para hacer frente al pago. Pero tampoco hicieron nada en todo el 2024 y nada tampoco hasta mitad del 2025 para la aprobación de un crédito extraordinario. Solo reaccionaron cuando ya no tenían escapatoria. 2 años, 24 meses sin mover un dedo. Hasta que en julio trajeron por primera vez este crédito extraordinario, por pura falta de previsión. Y lo trajo otra vez en septiembre, sin cambiar una coma. Y lo vuelve a traer hoy, por tercera vez consecutiva, como quien estampa el mismo papel en la mesa esperando que la realidad cambie sola. Y mientras tanto, y esto es lo más grave de todo, el alcalde decidió algo que ningún vecino merece y ningún gobierno responsable haría. Cuando Land Company acudió al juzgado pidiendo la nulidad del pleno y multas coercitivas, el Concello de Culleredo no presentó ni una alegación, ni una. Cero defensa, cero argumentos, cero respeto por el acuerdo del pleno y por este Concello. Lo repito para que quede claro en acta. El Concello renunció voluntariamente a defenderse, renunció a defender la posición del pleno, renunció a explicar que existen otras formas de pagar y renunció a defender a los vecinos. Y gracias a ese silencio, a esa dejadez, a esa connivencia impropia de un servidor público, el juzgado declaró nulo el pleno. No porque la oposición hiciera nada mal, de hecho el juez lo deja claro al rechazar las multas coercitivas, sino porque el alcalde dejó al concello sin defensa. Es decir, cuando la parte demandante pide declaración de nulidad del pleno y el concello no se opone, en la práctica está renunciando a defender la validez de su propio acuerdo. Si uno pide y el otro no discute, ¿cómo no le va a dar la razón al juez al que sí argumenta? Es una cuestión básica. Si el Concello no presenta alegaciones, no hay defensa jurídica posible de la decisión adoptada por el Pleno, ni del criterio de que el pago podía hacerse de otra manera. La pregunta es inevitable. ¿Por qué no se presentaron alegaciones? ¿Y ahora qué? ¿Van a apelar el auto o van a dejar eso también sin respuesta, asumiendo sin más una nulidad que podía haberse combatido? Esto, señor Riobó, es una deslealtad institucional en toda regla. Y ahora, como si nada hubiera pasado, vuelve a colocar este crédito extraordinario sobre la mesa, mientras este concello ya tiene encima otra demanda de 18 millones por otro convenio urbanístico incumplido. 18 millones, y llegarán más, porque ustedes llevan años negando la existencia de convenios que sí existen, años mintiéndonos, contestando que no les constaba ningún convenio urbanístico incumplido y sabiendo que ya contaban con denuncias de los afectados. Años sin convocar la comisión del Plan Xeral, años sin avanzar ni un milímetro en el plan general y años sembrando problemas que ahora explotan todos a la vez. Así funciona este gobierno. Cuando hay que planificar, improvisan. Cuando hay que prevenir, esconden. Cuando hay que defender al concello, callan. Y cuando llegan las consecuencias, las pagan los vecinos. Y eso es exactamente lo que está pasando hoy. Todo lo que se dejó pudrir durante años va saliendo a la luz y lo paga otra vez Culleredo. Pero que nadie se equivoque. La responsabilidad política de este desastre es solo suya. La parálisis es suya. La inacción es suya. El silencio ante el juzgado, suyo. Y el agujero, como el de los 18 millones que viene detrás, también es suyo. Y lo diremos siempre aquí donde haga falta. Culleredo merece gestión, merece planificación, merece un alcalde que defienda al concello, no as súas ocurrencias. Porque este pleno nunca hubo debate sobre pagar o no pagar. La sentencia es firme. El debate era cómo pagar y a quién asumía la responsabilidad y quién asumía la responsabilidad. Y mientras el Partido Popular pedía presupuestos y planificación, el alcalde ni presupuestó, ni planificó, ni defendió al concello ante el juzgado. Hoy pagamos 1,3 millones, mañana puede ser que 18. Y todo porque ustedes no han decidido ni planificar, ni defender, ni gobernar. El Partido Popular hará lo que usted no hizo, proteger al ayuntamiento y evitar intereses de demora. Pero que quede claro, la responsabilidad política de este desastre lleva un nombre y apellido. Y mientras usted siga aquí, Culleredo seguirá pagando su incapacidad. Muchas gracias. No sé si antes de continuar el debate deberíamos de votar. ¿Quiere intervenir usted antes? Votamos lo que nos propone el señor Chouciño. Sí. Alcalde, no sé si esta propuesta tiene sentido, pero teniendo en cuenta que lo que acaba de traer el señor Chouciño efectivamente es un voto particular de la comisión de ayer y no pudimos debatirlo, teniendo en cuenta que no estaba en la mesa, desde nuestro punto de vista sí tiene sentido que se pueda informar, aunque sea en viva voz, con respecto a la opinión técnica sobre lo que acaban de traer. Bien, pues pedimos el informe de interventor accidental a viva voz, como dice usted. El voto particular permite el cumplimiento. El voto particular permite el cumplimiento de la sentencia también. Evidentemente, la manera más efectiva para dar cumplimiento. Pois decía que o voto particular permite o cumprimento da sentenza, evidentemente tamén a forma máis efectiva para dar cumprimento o máis rápido posible á sentenza é o crédito extraordinario polos prazos de tramitación dun presuposto ou de outras medidas alternativas, pero calquera das medidas é válida, orzamentariamente, sobre todo. Procedemos a votar. Voto particular, sí. Bueno, agradecer que nos informara o interventor accidental. Como ven, o que estamos facendo é simplemente formalizar o que xa dixemos en ocasións anteriores, e polo que se acaba de ver, pois ustedes perderon un tempo precioso para facer isto que xa lle propoñíamos de voz, para o que vostedes teñen todos os recursos administrativos do Concello á súa disposición. Tuvemos que ser desde o BNG que non dispoñimos de todos eses recursos. Bueno, botamos de menos que non houbera un pronunciamento dos outros grupos a respecto da nosa proposta, pero agradécese que se someta, ben, do Partido Popular en particular, que non escoitamos un pronunciamento sobre a idoneidade desta medida alternativa. Ben, en calquera caso, ben, que se proceda á votación, ben, veramos. Moitas grazas. Votos a favor do voto particular do BNG. Voto contra. Abstencións. Ben, procedemos a votar o ditame tal cual ven á orde do día do pleno. Votos a favor do ditame que ven á orde do día do pleno. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, queda aprobado o punto da orde do día. Moitas gracias.